Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, Tempo de Deporte, aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúda vos Ramón González, como sempre, con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, e Manuel Gil gravando este programa para que non só o poidades escoitar pola radio, senón tamén ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Paso adiante do Pescado Rubén na Copa Galicia, o equipo masculino derrotou a domicilio ao Noia Portus Apóstoli 2-5 e alcanzou as semifinais do torneo. No programa de hoxe imos falar dese encontro que se disputou o pasado martes e tamén do próximo reto que ten o equipo que prepara Juanma, o derbi fronte ao Prone. Será o sábado nunha tarde laranxa que promete ser intensa, porque tamén compite o equipo femenino e porque as xogadoras de Julio Delgado e Mas de Lucas afrontan un partido que pode ser chave na loita polo título de Liga. Reciben a Universidade de Alicante, que é o segundo clasificado. E non imos esquecer informarvos hoxe tamén sobre o Campeonato de España Sub-17 de fútbol sala que se está a dirimir aquí na Mariña durante esta semana, e na que participa pois a ribadense Sofía Vázquez coa selección galega. Imos tratar todos estes temas no día de hoxe cos nosos convidados. Hoxe temos con nos a Ramiro Fernández, o tenente de alcalde e concelleiro de Deportes de Burela. Boas tardes. Hola, boas tardes e moitas gracias por invitar. Gracias a ti, Ramiro, por estar aquí. E temos tamén a Cristian Rivas, a Pitero. Hola, boas tardes. Boas tardes, xogador do equipo masculino do Pescado Rubén. Imos empezar por ese campeonato sub-17, un total de 13 seleccións das comunidades autónomas están a competir desde onte no Campeonato de España Feminino sub-17 que se celebra aquí na Mariña. Como sabedes, a ribadense Sofía Vázquez do Pescado Rubén pois forma parte desa convocatoria da selección galega. Unha selección galega pois que ven de debutar hoxe, fixo contra Aragón e gañou por 8-3. Mañá volverá a xogar e xogase mañá o todo polo todo un billete para as semifinais do torneo, porque a selección aragonesa pois tamén perdeu 1-7 contra Murcia. Murcia será precisamente o rival das galegas, será ás 5 da tarde ese partido no pabillón de Vista Alegre. Tamén decir que despois de 5 días de competición, as semifinais serán o sábado ás 10:30 e ás 12 horas e a gran final xogarás o domingo ás 12, estes tres partidos tamén no pabillón de Vista Alegre. Bueno, Ramiro, non sei se tuveche oportunidade de asistir a algún dos partidos. Sí, tuve estando polo pabellón estes días, hoxe puiden ter a posibilidade de ver todo o partido de Galicia. O resultado moi bon. E, son simplemente lamentar o mellor a lesión de Sofía, precisamente, que tuvo unha pequena lesión. Esperamos que non seña nada e se pode recuperar para estar mañá contra Murcia. Viche a Galicia con mimbres para chegar alto neste torneo. Todo era un poquinho complicada a cosa na primeira parte, pero sí que na segunda parte solventaron sin problema, con suficiencia o partido. Que significa para Burela como concelleiro de deportes, como tenente de alcalde, acoller un torneo como este? Nos xa desde que entramos a gobernar a aposta foi clara polo tema deportivo. O ano pasado contamos co Campeonato de España de baloncesto, que foi un auténtico éxito, e este ano surgiu-nos a posibilidade deste campeonato e non o dudamos nin por un segundo. É dicir, non só pola repercusión deportiva, que evidentemente ten, sino pola repercusión como imaxe do pobo e pola xente que nos visita, que acompaña a todas estas xogadoras que nos van a estar visitando nestes días e vendo todo o que teñen aquí, que non é pouco. Neste caso, ademais, sendo Burela unha vila de fútbol sala, non? É unha comarca da Mariña, unha comarca de fútbol sala. Sí, por iso digo que foi un ofrecemento que nos fixo a Federación xa desde o primeiro momento, e agradecilles enormemente que pensaran en Burela para este campeonato e por suposto, a Federación, como dicía outro, e o alcalde non fai estes ofrecementos gratuitamente, senón porque saben que aquí en Burela a xente responde e non facía falta máis que ver o pabellón ás 5 da tarde como estaba prácticamente xeo. Outra das cousas bonitas para o Concello, imagino que todos os partidos de Galicia, o de mañá tamén, e se sigue diante no torneo, disputaránse aquí en Burela, non? Sí, nosotros cando se ofreceron, evidentemente queríamos que se centralizara a maior parte dos partidos aquí en Burela, así foi, e que Galicia evidentemente tuvera a súa sede aquí en Burela para poder
queres que non, pues darlle máis impulso se cabe ao campeonato. Torneo de base, torneo feminino, que importancia lle das a este tipo de eventos para visibilizar o traballo coa canteira, tamén o deporte feminino que normalmente, non aquí quizá en Burela, que o equipo feminino do Pescador Rubén ten moito peso, pero quizá na nosa sociedade todavía ten un papel secundario, se lle reserva un papel secundario. Pois unha cousa leva a outra. Nosotros apostamos, como dixen antes, polo deporte de base, para nós é unha prioridade absoluta, e bueno, o deporte de base e encima femenino, pois que podemos dicir, non? Apostar por este tipo de campeonatos que fomentan sobre todo a igualdade entre o home e a muller, pois para nós é un piar fundamental das nosas políticas, e vamos seguir intentando apostar por eso, como fixamos ano pasado, e esperemos que para o ano que ven pois poida surgir outro campeonato destes que estaremos pois encantados de asumir. E para o público tamén moi atraínte, imagino, ver o nivel das xogadoras, das mellores promesas españolas, non? Sí, a min está me sorprendendo o gran nivel que está, que hoxe, por exemplo, con Galicia, pois vimos xogadores que teñen moito talento, ayer xogadores de Murcia que mañá van ser un hueso duro, pois tamén con moitísimo talento, e a verdade que é un placer poder ver este nivel de fútbol sala en nenas de 17 anos. Bueno, estamos a falar de 13 equipos cos corpos técnicos, con representantes das federacións, seguramente familiares tamén que veñen a Burela. Tedes algunha estimación de canta xente pode vir aquí a Mariña ao largo desta semana? Pois estamos falando de 200 persoas nos equipos, con lo cual todos os familiares que están traendo, que me está sorprendendo a cantidad de xente que se pode permitir o luxo, porque é un luxo que lle virse un miércoles hasta un domingo aquí a Mariña, e se te digo, había hoxe de Aragón había moitísima xente, de Extremadura había moitísima xente, e a verdade que estamos encantados con que nos visiten e nos poidan descubrir. Seguramente que algún repetirá. Non só é importante o torneo por o impacto económico que pode ter no municipio e na comarca, senón tamén por eso que dices, non? Porque é un escaparate para a Mariña, tamén para Burela, non? Sí, nosotros, utilizamos o deporte non solamente no aspecto de darlle valor polo tema simplemente de practicalo, senón un valor turístico. Estamos apostando claramente por este tipo de campeonatos que é traer xente para o pobo, estamos apoiando decididamente aos primeiros equipos do Burela Fútbol Sala, dándolles subvencións, neste caso, que ascende a 15.000 euros polo tema de promoción turística, e, bueno, nosotros o deporte vemos que é unha maneira estupenda de promocionar o pobo e darnos a conocer. Bueno, que proxectos tedes un pouco en mente desde a túa área do Concello? De que área? Na área deportiva neste caso, polo que nos toca aquí en Xogo Bonito, claro. Nosotros ahora temos, vamos a seguir na mesma línea do tema das axudas que estamos dando a deporte base, que son por concurrencia competitiva. É dicir, estamos intentando apoiar a xente que máis aposta polo deporte base. Para nós, como dixen antes, é un piar. E, bueno, agora temos unha serie de obras. Hoxe ainda tuvemos coa secretaria xeral do deporte que nos veu visitar. Temos que afrontar que vamos facer co pabellón Vista Alegre. O ano que ven, hai que adaptalo a unha normativa que impón a Liga Nacional de Fútbol Sala, e temos que ver se realmente podemos adaptar o pabellón que temos a esa normativa, ou temos que ver a posibilidade de facer un pabellón novo. Evidentemente, a inversión de un pabellón novo é importante, e así non lo fixo saber tamén a secretaria xeral, pero evidentemente temos un problema e temos que resolverlo entre todos. A colaboración da Diputación está encima da mesa, espero que a Xunta tamén colabore, e o Concello evidentemente terá que poñer o seu gran area. E con respecto a outros deportes, ahora mismo a prioridade que teño para este ano, estamos mellorando a iluminación das pistas de tenis. Van quedar unhas pistas de tenis que eu penso que van ter a mellor iluminación da provincia de Lugo. Despois vamos a pasar a facer iso cierre tamén das pistas de tenis, que tamén está bastante deteriorado. Na zona que está, a verdade que o salitre do mar traballa moito, e vamos a cambiálo, e teño unha prioridade absoluta que vou mirar a ver onde sacamos os fondos para facelo, que é a mellorar a iluminación do campo de herba artificial, porque evidentemente é moi deficitaria, e eu penso que con todos os nenos que practican ali deporte é unha prioridade para a miña concellería neste momento. Vides tamén de inaugurar a Federación Galega unha sede aquí en Burela, non? Sí, outra oportunidade que nos surxeu, e estamos tentando aproveitar todo o que podemos esa oportunidade. Nosotros creíamos importante que a Federación de Fútbol estuvera aquí en Burela, tanto para o nome de Burela en sí, como para os propios clubs, non? Para que poidan facer as xestións dunha maneira cómoda, sin ter que desplazarse, e, bueno, iso que máis ou menos nos garantizaba a Federación,
e, bueno, pues puxemos o local, chegamos a un convenio coa federación e agora, pues aí temos o local de, como dicía o outro día o presidente Rafa Louzán, que estuvo aquí cando foi a inauguración, pues a casa do fútbol e do fútbol sala na Mariña, temos lá aquí cerca, en Burela, que é onde ten que estar, e a verdade que estamos encantados. Bueno, Ramiro, pues moitas gracias por estar aquí en Xogo Bonito con nós. Oxalá que saga todo ben nese torneo Sub-17 que está tan emocionante e tan bonito de ver aquí en Burela. Pues moitas gracias a vosotros por invitarme e ojalá salga ben no campeonato e salga ben tamén a tarde de fútbol sala que nos espera o sábado. Pois desa tarde de fútbol sala agradecemos a Ramiro a súa presencia. Imos falar a partir de agora, imos empezar co equipo masculino falando con Pitero dese partido, pero tamén de outro partido que xogastes o martes, dese Noia Portus Apóstoli 2, Pescado Rubén 5, Elder marcou 2 goles, marcou Marcia en propia porta e Colache e Maschús remataron a victoria do Burela. Como dicíamos, semana con 2 derbis para o Pescado Rubén, que o martes goleou ao Noia 2-5 e chega a semifinais da Copa de Galicia, e que o sábado volve á Liga recibindo ao Prone. Derbi de rivalidade e de contrastes tamén o do sábado entre o penúltimo clasificado da segunda división, o equipo lucense, que ten 10 puntos e está a 7 da permanencia, e o cadro burelés, que suma 36 e está a 2 tantos do ascenso directo. O conxunto local pois afronta o duelo nun dos mellores momentos da temporada, despois de 4 vitorias consecutivas entre Liga e Copa Galicia, mentres que os visitantes pois veñen de cortar unha mala racha na casa, con unha vitoria na casa contra o Manzanares por 4-1. Bueno, Pitero, empezamos pola Copa, 3 equipos clasificados, está o Esteo, está o Parrulo e agora tamén o Burela. Costou? Sí, foi un partido moi igualado. Eles sabíamos que iba a ser difícil, porque xa vímoslo na Liga na primeira jornada que nos ganaron en Burela, pues, na súa cancha, eso, pues, que sabíamos que iba a ser moi complicado. Empezamos perdendo, pero o equipo seguiu xogando igual, o gol non fixo nada. Na segunda parte, pues, foi tamén igualado, o partido, pues, decideuse, e ao final eles sacaron porteiro e xogador e puxeronse un gol, pero despois nós tamén sacamos porteiro e xogador e metimos os goles seguidos e xa matamos o partido. Pero si foi un partido moi difícil e moi igualado. Estades apostando moitas veces, non? Por porteiro e xogador en momentos non só cando é necesario atacar, senón a veces tamén para sacudirvos un pouco o dominio dos rivales, o outro día mesmo, non? A domicilio se vos ben. Sí, cando o rival vense arriba pola afición e polo que está xogando na súa casa, pois nos contrastamos tamén sacando o porteiro e xogador, e por agora está nos saindo sempre ben. É un recurso máis que estamos utilizando moi ben. Bueno, minutos para Pitero tamén en Copa Galicia, como te atopaches? Ben, sempre intentando aproveitar as oportunidades que me dá Juanma. Foi moi bonito poder xogar un minuto, pues, a ver si seguindo traballando, esforzándose, se pode conseguir algún minuto máis. Pois falamos agora do partido contra o Prone, un partido imagino moi bonito de xogar. Volve un clásico antes de primeira, ahora neste caso en segunda. Xa tivestes o partido de ida ali en Lugo, pero levaba desde a temporada 2014-2015 sen coincidir na mesma categoría Prone máis Burela. Como afrontades ese derbi? Pois vai ser un derbi sempre moi bonito de xogar. Vai ser un partido moi difícil. Eles están luchando polo objetivo de non descender e van vir aquí a morrer, van vir con todo a intentar ganarnos, e nós, pois, seguir esta dinámica boa que levamos, xogar tranquilos, como sabemos, esperamos que a afición, como estamos xogando, pois, sacar o partido adiante. Na primeira volta foi un 0-4, non? Creo recordar como foi ese partido. Foi un partido, ao final o resultado non... A ver, xogamos mellor, tuvamos máis ocasións, pero eles tamén na súa cancha, son duros, é moi difícil de xogar contra eles. É sempre un partido bronco, que hai pique, porque o derbi é sempre complicado ganar. Por que se caracteriza un poquinho o Prone? Cales son as súas
cualidades? Pois é un equipo que xoga máis así en media pista, sale a contra, é un equipo que espera a súa oportunidade e deféndese moi ben atrás. Bueno, sempre decimos que un derbi é diferente a todos os partidos, que non importa nada onde estén os equipos na clasificación, e este imagino que non vai ser menos. Non, eles están luchando polo objetivo de non descender, e nós polo de ascender. Cada un o seu objetivo, cada un ten que morrer polo seu objetivo. Además tedes un pouco de advertencia, non? O aviso dese partido contra o Noia, que tamén está aí abaixo, que foi capaz de levar os 3 puntos de Burela. Sí, o Noia non esperaba naide, pero mira, xogou un partido moi ben, moi traballado, e ganounos en Vista Alegre, que sempre é moi difícil xogar en Vista Alegre contra nós. Donde pode estar un poquinho a chave da victoria? Pois eu creo que mover rápido o balón, 2 toques, xogar moi tranquilo, sabes, sin por exemplo, si eles nos meten algún gol ou algo, porque pode pasar, non poñerse nerviosos, porque sobre nas segundas partes, que é que nos está pasando, que vamos ganando, o rival empeza a ter máis cosas, e estámonos tranquilizando moito as segundas partes, cando temos que ter máis balón, xogar máis tranquilos. Eso que nos está pasando unha mala pasada, pero bueno, por ahora estamos ganando ben os resultados e tentar seguir con esta dinámica. Un poquinho de paciencia logo, quizá. Sí, sobre todo na segunda parte. As primeiras estamos empezando ben eso, pero na segunda temos moi pouco balón, que menos moito balón nos pés, e temos que estar máis tranquilos co balón, xogar, que sabemos perfectamente, seguir con esta dinámica de resultados. Bueno, vas convocado co primeiro equipo para este partido, pero imagino que tamén terás un ollo no partidazo que teñen os xuvenís, non? Contra o Troula Betanzos o sábado a 7 da tarde, perdón, o domingo a 7 da tarde, partido da División de Honra. Sí, eles van segundos ou terceiros, levamos un punto solo, partido moi importante para a Liga, que se ganamos, ainda non está nada decidido, pero poñémonos moi ben de cara á Liga. Bueno, pois desechamos moita sorte nese partido do Pescado Rubén contra o Prone, tamén, por suposto, sorte ao equipo xuvenil A, ao de División de Honra. Moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias a vosotros. Ese partido, como decíamos, Burela-Prone será ás 7 da tarde en Vista Alegre, retransmitido tamén pola TVG2. Se algún non pode achegarse a Vista Alegre, pode velo pola televisión. E xusto antes dese partido, tamén retransmitido pola segunda canle da Galega, será o partido do primeiro equipo femenino, ese Pescado Rubén contra a Universidade de Alicante. Un test de exixencia deste fin de semana para o equipo de Julio Delgado e máis Lucas, que recibe ao segundo clasificado da categoría, un equipo moi regular que non perde desde o mes de novembro. Un punto separa os dous equipos, a Pescado Rubén e a Universidade de Alicante, así que o cadro laranxa quere asaltar esa segunda praza e meter presión ao líder da categoría, o Atlético, que despois de perder a fin de semana pasada contra o Poio Pescamar, este sábado terá tamén outra pedra de toque co seu desplazamento á pista do Jimbe Roldán, outro dos galos da primeira división femenina. Hai uns minutiños falábamos con Ana Romero, a xogadora, a gardameta do Pescado Rubén, falábamos dese partido que pode ser chave para o desenlace da Liga na primeira división, e isto é o que nos contaba Ana Romero. Ana Romero, buenas tardes, bienvenida a Xogo Bonito. Buenas tardes. Bueno, partido clave ante el Universidad de Alicante. El Futsi también tiene un partido con miga difícil contra el Jimbe Roldán a domicilio. Jornada no apta para cardíacos, como se suele decir, ¿no? Sí, como tú dices, es una jornada que van a haber cosas. Nosotras tenemos un partido bastante difícil contra Alicante. Sabemos que es un partido clave, que nos puede seguir dando la ilusión de estar ahí arriba y de competir por el primer puesto. Y como también decías, el Futsi tiene un partido complicado en la pista de Roldán, que siempre es difícil jugar allí. ¿Puede ser decisiva esta jornada para el desenlace de la Liga? ¿O lo ves muy pronto todavía? Aún queda mucho,
porque queda toda una segunda vuelta por delante. Pero sí que puede marcar un poco los partidos siguientes, la motivación y sobre todo el seguir peleando por el título. Bueno, hablando de ese aspecto anímico, de esa motivación, ¿cómo se encuentra el equipo? Imagino que necesitabais esa victoria contra el Majadahonda. Sí, la verdad es que necesitábamos la victoria, como decías, y también que el Futsi perdiera nos dio aún más, una inyección más de ilusión, de motivación y de seguir, de que tenemos posibilidades y de que ahora está en nuestras manos. Antes no estaba tanto, pero bueno, si estamos ahí, pues en cualquier momento puede pasar esto, ya que la liga, como vemos, está muy abierta. Bueno, con respecto al rival, a la Universidad de Alicante, en el partido de ida, si no me equivoco, 3-4, ¿cómo fue aquel partido? Pues la verdad que fue un partido muy loco, fue un partido de infierno, esa pista siempre lo pone difícil. Me acuerdo que al final de todo, en el último minuto, Dani metió el gol de la victoria y fue eso, un partido de mucha tensión que va a ser prácticamente igual que el que viene este fin de semana. Con esa referencia del partido de ida, seguramente habréis visto otros partidos o fragmentos. ¿Cuáles son las cualidades del equipo al que os enfrentáis, de Universidad de Alicante? Pues lo que le caracteriza a la Universidad de Alicante es su presión y su ambición por tener el balón, por robarte y sobre todo por tirar a puerta y aprovechar los errores del equipo contrario. La verdad que es un equipo que ya lleva bastante tiempo jugando las mismas jugadoras, se conocen muy bien y eso puede ser también un punto positivo hacia ese equipo. Hay un dato que me parece muy, muy relevante, que son el equipo que menos goles ha encajado en Liga, ¿no? 23 goles encajados, cuenta con una portera como Jenny de la selección española. Un partido quizá un día para tener paciencia, para no volverse locas. Sí, bueno, estos partidos, al estar tan igualados, sabemos que cuesta que la pelota entre, porque todas queremos, empezamos por la defensa y crear el ataque, pues sabemos que nos enfrentamos ante buenas jugadoras y siempre cuesta. Pero bueno, nosotros con paciencia, a lo nuestro, a seguir practicando lo que entrenamos durante toda la semana y ya se verá cómo se decanta el partido. Por último, Ana, un partido en casa en una fin de semana muy, muy bonita, después juegan los chicos y con ese campeonato sub-17, campeonato de España sub-17, ¿qué importancia le concedes a este tipo de campeonatos, de eventos para impulsar el deporte femenino? Pues sobre todo es súper importante que se practiquen, que las jugadoras tengan ilusión por superarse, por jugar con su selección, ya que es una oportunidad que no todas las jugadoras la pueden tener. Así que solo pido que las jugadoras que tienen la oportunidad de participar en él, que lo aprovechen al máximo, que siempre se sacan buenos recuerdos de estos campeonatos y sobre todo se aprende, se conoce gente y como tú dices se fomenta el deporte femenino que hace falta, que hace mucha falta. Bueno, Ana, muchas gracias por estar con nosotros, mucha suerte para el sábado. Gracias a vosotros, un beso, un saludo. Imos acabar o bloque de fútbol sala recordando os horarios da base, o Leis, onde sempre se ove, desplazas a pista do Leis Pontevedra. Só hai 2 partidos na casa este fin de semana, o do Xuvenil A, que falábamos antes con Pitero, o líder da división de honra, pois recibe o sábado outro Lobetanzos, que é o terceiro clasificado, nun partido entre 2 equipos que están separados por un punto. Máxima emoción, así pois, será o domingo ás 7 da tarde no pabillón de Vista Alegre. Mañá venres ás 9:15 no pabillón de Monte Castelo, partido do Cadete B que espera os Fornos Superti Pontenova. Imos falar agora de baloncesto, dos resultados do Club Baloncesto Burela na pasada fin de semana.
En segunda división, segunda autonómica, cadete masculino, victoria do Club Baloncesto Burela ante o Sagrado Corazón por un resultado de 82-31. O equipo cadete masculino leva así pois unha tarxeta de 6 victorias e 4 derrotas no que vai de competición. En preinfantil masculino, o equipo burelés acadou o 7º triunfo do curso, foi ante o Básquet Ferrol 68-53 e sitúase na quinta praza do Grupo Norte. En segunda autonómica minibásquet feminino, as burelesas polo de agora seguen intratables, sumaron a octava victoria da tempada neses mesmos encontros, en 8 encontros, e a súa última víctima pois foi o Estudiantes Amarelo por un resultado de 75-46. En minibásquet masculino, derrota do Club Baloncesto Burela contra o Río de Ribadeo. Os máis pequenos, de momento, acumulan 3 victorias e 4 derrotas en 7 partidos. En minibásquet feminino, o cadro burelés perdeu tamén na casa, neste caso co Estudiantes Violeta, por un axustado marcador de 35-43. Antes de rematar, recordarvos tamén un partido moi interesante de fútbol que se vai xogar este fin de semana en Burela, en segunda autonómica, correspondente á segunda autonómica. A ese de Burela recibe ao Cabreiros o domingo vai ser nun horario un pouco inhabitual, ás 3:30 na Marosa. Outro partidazo entre dous candidatos a ascenso, o equipo que dirixe a Vela segundo ten 42 puntos e o Cabreiros é terceiro con 41, así que ese partido pois pode ser fundamental para ese obxectivo do ascenso que ten a Sociedade Deportiva Burela. Xa sabedes que, con respecto ao Entroido, pois a maioría dos partidos de base non se xogan este fin de semana, esperarán para o fin de semana seguinte. Animámosvos a que vaiades a Marosa, tamén a que asistades á Tarde Laranxa en Vista Alegre, e tamén a que desfrutades deste Campeonato de España sub-17 de fútbol sala feminino que se está a xogar en Burela, en Viveiro e máis en Foz. Pola nosa banda, máis nada, darvos as gracias por estar aí, desexarvos que disfrutades do Entroido, emprazarvos a que vos quedades tamén hoxe falando de Entroido, porque van falar precisamente do Carnaval Pepe Peinó e os seus convidados no programa que segue a Xogo Bonito no Parolando. O lunes estaremos aquí de volta, se queredes informaremosvos do que aconteza na fin de semana. 8 da tarde, 107.7, mesmo día, mesma hora. Agardámosvos con máis deporte e máis Xogo Bonito. Ata daquela. Radio Burela 107.7 FM.